A miña intención para as persoas opositoras e opositores que estaredes vendo este vídeo, pois é agora coller a orde que xa teño para vos aquí, vale? E ir comentando pois cousas que eu considero que como opositor que fun no seu momento me gustaría naquel momento que alguén máis tivese contado a min. Vale, pois vou ir baixando, teño marcado en amarelo esas cousas das que me gustaría falarvos, vale? Bueno, a ver, a distribución de oferta marqueina por se alguén moi principiante nas opos non soubese onde revisar o número de prazas que saen da súa especialidade por libre, ou pola quenda D ou pola quenda I, vale? Pois que saibades que están aquí ao principio da convocatoria, vale? Isto tamén na miña página web profesoradogalicia.com tedes aí unha sección específica sobre oposicións e nela aparecen as prazas. Mirade, marquei isto daqui dos lugares da realización das probas de PES e FP e do corpo de mestres, vale? Aquí tedes que ter en conta que as persoas do corpo de mestres, cando vos escribides nas oposicións, tedes a posibilidade de indicar o sitio no que preferentemente queredes facer as probas, vale? Entón, despois, se houbese bastante xente para facer tribunal neses sitios que vos marcastes, nas cidades, vale? Que son esas que aparecen aí, Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra, Santiago, etc. Que saibades que podedes ir pois máis ou menos onde pedistes, pero tamén pode ser que non vaiades a onde pedistes e vos distribúan no outro tribunal. Iso tedes que comprobalo máis adiante, aló xa máis ben tirando, eu diría que a maio, incluso principios de xuño ou por aí, sae os lugares, datas e horas de celebración das opos, vale? É unha publicación onde vos vai poñer a onde tedes que ir, vale? Unha vez que antes xa sae a distribución por tribunal e xa sabes en que tribunal vas estar, vale? Pero xa digo, isto é no corpo de mestres. Despois, no corpo de secundaria, aí xa é totalmente diferente. Non escollemos, non marcades aí un sitio onde queredes facer o exame, senón que é a Dirección de Centros e Recursos Humanos a que directamente vos vai dicir, pois tedes que ir a este sitio ou tedes que ir a este outro sitio. O de solicitudes marquei, non, porque aquí é onde aparece a página web esta, edu.xunta.gal/oposicións, porque é unha página que vai ser a vosa biblia para as oposicións, vai ser onde vos convoque o tribunal, os criterios de avaliación, os criterios de actuación, que os van poñer, xa vos lo digo agora, entre unha semana antes, máis ou menos, empezada a pipear esta web, porque vos poñerán os criterios de avaliación. Hai moita xente que nin sequera se entera de que existen os criterios de avaliación, que existen os criterios de actuación, e aí damos moitas pistas do que podedes facer, do que debedes facer, do que non debedes, do que non podedes, etc, etc, vale? Vale, o prazo de solicitudes, bueno, xa vos expliquei, hai un anaquiño que van publicar a convocatoria seguramente a finais deste mes. Se non é a finais deste mes vai ser a principios de marzo, entón tede en conta que a principios de marzo vai ser o meu directo para explicarvos como presentar esta solicitude. O prazo son 15 días hábiles, que é un prazo bastante amplo. Despois marquei o sorteo e a data do sorteo. Este é o sorteo dos tribunais, é un sorteo público, todo o mundo pode ir aí. Proba de acreditación de coñecemento do castelán para persoas que non posúan a nacionalidade española. Hai pouca xente que vai a este exame, pero quen teña que ir, que saiba que xa hai data, 14 de maio do 26 ás 5. En Santiago, no Ies as Fontiñas, é o mesmo, hora e media despois, ás 6:30, é a proba de galego. Isto tamén non marquei o método de desenvolvemento do proceso selectivo, aí aparece a partir do día 20 de xuño de 2026, pero xogo meu agora mesmo pé e medio e non o perdo, a que ese día 20 de xuño vai ser o día da presentación, que xa aproveito para dicirvos a presentación é obrigatoria, tedes que ir á presentación, vale? E despois é cando comezará a proba, e vai ser ese 20 de xuño. Dentro de profesoradogalicia.com aquí hai unha sección específica de oposicións, vale? E aquí metimvos, hai que registrarse na web, ou a maioría xa está de registrados, entón só é poñer o correo e contrasinal da vosa conta. Entón aquí hai unha sección de oposicións, vale? Onde hai distintas aplicacións e cousas pois que vos poden ser de interese, vale? Coñecer o baremo das opos é algo bastante recomendable para saber o que che puntúa, vale? Como puntúa, etc, etc. Entón aquí tedes un baremo interactivo con estas Is que pulsades e vos dá información de cada apartado, vale? Despois tedes tamén unha calculadora que vos calcula pois o voso baremo nas opos, introducindo aí pois os vosos méritos para que podades facer unha cousa aproximada, vale?
Tedes exames de anos anteriores, vale? Xa sei que os hai na página web tamén da Consellería, pero aquí está todo, digamos, máis organizado e máis fácil de descargar que na Consellería que tes que ir un por un, vale? Aquí está todo xunto. E despois hai esta calculadora de prazas por tribunal que, claro, isto hasta que pase máis tempo e saibades o número de presentados por tribunal, etcétera, etcétera, pois a calculadora non ten uso, vale? Pero que saibades que despois, cando se empece a saber o número de presentados por tribunal, etcétera, etcétera, pois moita xente usa esta calculadora para saber as prazas que lle tocan ao seu tribunal, porque se non o sabedes, aquí as prazas repártense por tribunal e en función do número de presentados ao tribunal. O acto de presentación marqueino porque é moi importante asistir, porque se non asistes xa te expulsan, vale? Entón aí pon celebrarse a partir do 20 de xuño, pero insisto, vai ser o 20 de xuño e vai ser seguramente, tamén poño pé e medio, ás 9 da mañá. Desenvolvemento da oposición. Nesto de desenvolvemento a miña intención pois é explicarvos como é un pouco o proceso da oposición. As opos están formadas, digamos, por é un concurso de oposición. Entón primeiro faise a parte da oposición, que ten 2 probas, e depois a fase do concurso, digamos, que é o baremo, vale, que se lle aplica a quen superou a primeira e a segunda proba, vale? Entón, como digo, son 2 probas, a fase de oposición, e a primeira proba ten unha parte A e unha parte B. A parte A é a parte práctica, esa parte práctica tédela cara ao final da convocatoria, veñen uns anexos onde se explica pois como son as partes prácticas. A primeira proba hai que lela, vale? Hai que lela na maioría de especialidades, hai especialidades nas que non se lee, pero tens que ir a abrir o sobre. E despois a parte B, que é o desenvolvemento por escrito dun tema. Despois, esta proba, como vedes aí, é unha proba eliminatoria, vale? Hai que superala para acceder á segunda proba, que só a fai quen superou a primeira, vale? Esta segunda proba ten unha parte A e unha parte B. Antes, ides ter unha hora encerrados nunha aula do centro onde vos toque examinarvos, para preparar pois a programación e a unidade. A parte A é a exposición da programación, para aquí ides ter 20 minutos, e a continuación desa exposición de 20 minutos ides ter media hora para desenvolver a unidade didáctica. Unha vez que remates a media hora, tedes un debate de 10 minutos co tribunal, que aquí non vos poñades nerviosos nin nerviosas, tedes que pensar que as persoas que tedes de tribunal diante son docentes como aí de ser vós, entón non lles teñades medo, non comen a ninguén, pódese falar con eles, pódese facer preguntas o día da presentación, etcétera, etcétera. E despois está o baremo. As opos puntúa a experiencia previa un máximo de 5 puntos, a 5 puntos por ano se traballaches na pública. Despois puntúa tamén a formación académica, danche polo expediente académico, depende en función da nota, podenche dar un 1 ou un 5, polo mestrado ou estudos avanzados danche un punto, polo título de doutor tamén che dan un punto, premio extraordinario no doutoramento medio punto. Despois, outras titulacións que poidas ter de primeiro e segundo ciclo, titulacións de réxime especial de Escola de Idiomas, se entende, e de FP tamén, o C1 e C2 de Cambridge e de Trinity, eso sí, de Escola de Idiomas C1 e C2 tamén. E despois, en outros méritos, puntúa o B2, de linguas estranxeiras, o de galego non, vale? Non puntúa o C1 de galego, non puntúa o B2 de galego. O do C1 de galego volvímoslo a pedir este ano na mesa sectorial, que por favor, que alguén que poida justificar o galego co celga ou porque estudou aquí o bacharelato e a parte ten o C1, pois que puntúe. Fixaron oídos xordos. Tedes que ter moi en conta o formato que a convocatoria indica para a vosa programación, vale? E isto tamén ven aquí. Ten que ter, como vedes aí, 60 páxinas, formato folio, escritas a dobre espazo, a excepción das táboas, nas que non é preciso que vayan a dobre espazo, é tipo Arial 12. O baremo que xa vos expliquei, pero que saibades que na convocatoria está bastante máis explicado, vale? Tedes incluso debaixo do baremo estas disposicións complementarias onde vos explican cousas pois como que o C1 de galego non puntúa, vale? Ou canto puntúa, por exemplo, a experiencia por mes, vale? Se non chegas a un ano e tes un punto e traballaches na pública, pois tes por mes, pois tanto. E aquí, fixadevos, é onde ven o famoso anexo dos exercicios prácticos, vale? É o anexo 5, vale? Está na páxina 86 do borrador, este é o borrador, vale? O que estou analizando, pero aquí ven todo, é dicir, por exemplo, se és de latín,
pois vas ter un texto en prosa ou en verso para traducilos en dicionario, un texto en prosa para a súa traducción con dicionario, comentario sintáctico estilístico, un texto en verso para a súa traducción con dicionario, comentario fonético morfolóxico. E o tempo, 3 horas, vale? De todas as especialidades, aquí está explicado a parte práctica en que vai consistir e o tempo que ides ter. Outra cousa moi importante, e xa é a última que vos vou explicar da convocatoria de Opus, son as rúbricas, vale? As rúbricas é o que vos van ali a avaliar cando expoñades a programación didáctica e a unidade didáctica. Prométovos que hai xente que non sabe que existen estas rúbricas, vale? Máis da que pensades. Entón, se aprendistes que hai estas rúbricas, agora, grazas a min, pois botadelle un ollo, vale? Porque dá moita información, sobre todo en canto que vos van pedir na exposición da programación e da unidade. E hai rúbricas de cada un dos corpos.